Lamas decátase da trascendencia que supón recuperar o galego para a escrita, freando o proceso asimilador español que se acentuara no século XIX polas novas armas con que contaba. O idioma é o símbolo principal de identificación dos povos, aquel que deixa morrer a súa lingua desaparece como tal. Lamas publicita sempre aqueles que escribiron en galego e anima a ler as súas composicións. No prólogo de Espiñas, follas e flores, invita a ler os versos de Rosalía, Pintos, Pondal, Añón, Alberto Camino, a gramática gallega de Saco e Arce, etc. Lamas loita contra os complexos inculcados nos nosos paisanos sobre o idioma. O galego é apto para todos os usos e anima os labregos e as clases ilustradas a perderen a vergoña de utilizaren. É un dos primeiros autores que ve a necesidade de crear unha academia que traballe polo polimento da lingua. Asina poderíamos un día, traballando constante sin sosego, fundar unha academia que faría o limpa fixa da esplendor gallego. Escribe na novena das cartas aos gallegos. O noso pasado histórico será recordado en toda a súa obra, con mención a aqueles feitos, fazañas, personaxes ou institucións que participaron na historia da nosa terra. O nacemento do padre Feixóo, Pedro Pardo de Cela, no Mosteiro de Oseira, o Monte Medullo. Reclama o dereito a reivindicar os nosos propios mitos, os nosos heróis, as nosas glorias pasadas. Prove Galicia, nai sin ventura, as túas grandezas a noite escura do negro abismo sumindo vai. Se que preguntan nacións estranas, que es faz dos fillos das túas entranas, que vas decirlles, coitada nai? Pensa que mortos, sin menumentos, telos teus héroes e os teus talentos, xenios que foron moito para ti, perdendo así na vas da túa historia nomes ilustres, follas de gloria, grandiosos feitos, fazañas mil, no cemiterio de Ourense. Dignificar o que nos identifica como pobo foi sempre o obxectivo do cego ourensán, así como proclamar o noso dereito a existirmos. Velaí a razón da importancia que as manifestacións populares cobran na obra lamasiana. Elas son unha mostra máis da nosa resistencia como pobo á asimilación, as fiadas, os entroidos, a música, as danzas. Por iso a cualificación do noso autor, por boa parte da crítica como ruralista, obvia o papel destas manifestacións da cultura popular como freo á colonización, motivo porque foron impulsadas na nosa renacencia. Lamas, ao igual que anteriormente Pintos, simboliza no abandono da gaita a nosa asimilación a patróns alleos. Unha moda condanada trouxo as murgas por acá, invadiron os turreiros tocando danzas e vals. O baile do agarrodiño trastornou a mocedá, que louca berraba: música, que non toque a gaita máis, do gaiteiro de Paizás. O seu labor cabe entendelo como unha obra de servizo ao seu país, utilitaria, proclamando o seu dereito á existencia. A valoración de Lamas debe situalo ao lado das figuras máis representativas do noso resurdimento, Rosalía, Curros e Pondal.